Eu sabes que son moi vicioso do meu país, que sempre digo Galicia é cojonuda, Galicia é a mellor do mundo, e a xente galega é sorprendente, e é verdad. E eu creo que esta maxia do que temos en Galicia, no país, tamén se contagios de fora. Porque logo vos contarei unha historia e vades ver imágenes dun sitio que a mí me pareceu realmente un templo de impresión. Mirad, estou nun pueblo que chama As Laceiras, isto é na Pobra do Brollón. Aquí creo que é Courel, esta zona. E é unha deses pueblos que estaba condenado, estuvo condenado durante moitísimos anos a que o cuberan a broza, a maleza, pero aquí desembarcou un vasco, Fernando. Fernando que chegou aquí e dixo, bueno, pois colleu algo galego e empezou a recuperar este pueblo. E durante eses anos transformou e mantuvo toda esta aldea e, lógicamente, todo este patrimonio, esta inmensidade que seguramente se non houbera as laceiras non habría xa nin camiño, ni habría nin siquera onde chamar se che ocurre algo. Aquí está rodeado de aves, de un espacio dedicado ao turismo e que eu vos recomendo, a lo menos é unha persona extraordinaria, amable, correcto, que a nos recibeu como se fora da casa, nos levou dentro da súa casa sin coñecer nada, polo tanto xa merece todo o noso respeto. Vos contarei máis, e se tendes tempo a ocasión, vindas Laceiras e vede como algo condenado a morte se pode transformar. Eso sí, supoño que a mezcla dos aires galegos e da raza vasca que teñen que botarlle, teñen que ter algo moi especial para facer este logro. As Laceiras, apuntar, Pobra do Brollón, vale? Vale.